Son alumnos de sexto de primaria, máis de 400 nenos e nenas de diferentes centros educativos da provincia de Ourense que enchían a Praza Maior para compartir música, danza, percusión corporal e canto nun encontro cheo de creatividade, convivencia e ilusión. Hoxe vamos a hacer unha quedada convivencional para facer bailes e hai de percusión corporal, de xogos e de danza. E o son da praza. Xuntámonos distintos mestres da provincia de Ourense e, facemos sempre unha xuntanza así moi familiar, poñendo en vivencia a música, intentar acercar os nenos a través de danza, xogos musicais, cancións variadas, basándonos tamén na música tradicional, un pouquiño para poñer en valor a nosa materia, que sexa sempre dende un punto de vista lúdico e divertido para os nenos. Unha experiencia inesquecible para poñer en valor a música como ferramenta educativa e de expresión artística. Traballamos moi ben xuntos, facemos cada ano unha temática distinta para aprender tamén nós como mestres, que os mestres estamos en continuo aprendizaxe tamén. Un ano facemos ecopercusión, outro ano facemos máis movemento, outros anos máis de xogos, e logo sempre intentamos todo ese traballo que levamos facendo anos, poñelo en práctica nun día como hoxe. Así que tocaba bailar, cantar e, sobre todo, gozar da música.